Bienvenidos a Cinefilia, o noso espazo dedicado ao cinema en Telemiño. A semana pasada repasamos as películas máis destacadas do 2019. Hoxe imos ver algúns dos filmes que virán neste 2020. Joel da el perfil del terrorista solitario, un policía frustrado que quiere a toda costa ser un héroe. Publiquémosla. Ainda que moitas estreas están por confirmar, podemos achegarnos a un primeiro listado de películas que veremos neste 2020. Dous filmes xa chegaron a carteleira ao principio do ano. Estamos a falar de Richard Jewell, a nova longametraxe de Clint Eastwood, e tamén de 1917, de Sam Mendes, que se estreou a semana pasada. Eastwood firma o seu filme número 38, con 89 anos, inspirándose sobre outra historia real. Jewell foi a garda de seguridade nos Xogos Olímpicos de Atlanta no 1996. Convertido en héroe, logo en vilán e de novo en héroe, pasou a súa vida enfrascado nunha serie de preitos. Ha sido él. Richard Jewell es inocente, es un héroe. Hay una bomba en el Centennial Park. Tienen 30 minutos. Otra vez, más alto. Mi trabajo es informar. Le ha arruinado la vida. Hay una bomba en el Centennial Park. Tienen 30 minutos. Repítelo. Mi hijo salvó muchas vidas. Hay una bomba en el Centennial Park. Tienen 30 minutos. ¡Usted puso la bomba! ¡Ah! Hay una bomba en el Centennial Park. Tienen 30 minutos. No sé cómo protegerte. Su cliente lleva culpable escrito en la frente. Te quieren colgar el muerto. ¿Preparado para contraatacar? Sam Mendes, director de American Beauty e Revolutionary Road, estreou en España a fin de semana pasada 1917. Un filme bélico que lévanos á Primeira Guerra Mundial. Unha inmersión cruda e perturbadora, sen dúbida unha das recreacións mellores vista ata agora sobre a Gran Guerra. 1917, na cerimonia dos Globos de Ouro, recibiu os premios como mellor película e mellor dirección. E xa está entre os favoritos para os Óscar. Pronto chegará ao cine o novo filme de Lia Suleiman, De repente o paraíso, unha longa metraxe que recibiu o premio Fipresci no último festival de Cannes. Un filme en primeira persoa, que testimonia as viaxes do cineasta a diferentes cidades do mundo, na búsqueda de similitudes coa súa terra de orixe, Palestina. Pablo Larraín con Emma volve ao cine máis arriscado despois de dous biopic máis convencionais como Neruda e Jackie. O filme, que foi presentado ao concurso no Festival de Venecia, chegará ás salas a finais deste mes. Tamén neste 2020 non faltarán os biopics. Entre eles está Judy, de Rupert Gold, un biopic sobre a actriz Judy Garland. O filme, ambientado aos finais dos anos 60, é protagonizado por René Zellweger. Dreams that you dare to dream really do come true. Ready. Outro biopic, aínda en fase de produción, e sen título, será o filme sobre Elvis Presley, dirixido por Baz Luhrmann, a partir dun guión de Craig Pierce. A trama céntrase sobre os últimos anos da carreira do artista, ata o seu falecemento en Graceland no 1977.
Austin Butler, actor nos últimos filmes de Tarantino e Jarmusch, foi elegido para interpretar o papel do rei de rock and roll, mentre Tom Hanks interpreterá o seu manager, o amado e odiado por igual, coronel Tom Parker. A estreia mundial do filme, de momento, está prevista para este outono. He encontrado esto en mi cuarto. ¡Oh! Una réplica de una trampa. ¿Trampa de qué? De fantasmas. O reboot feminino dos Cazafantasmas non conseguiu chegar a agradecer ao público e á crítica, e a franquixa quixo volver en primeira liña. Así que o fillo de Ivan Reitman, Jason, traballou nunha terceira entrega que, vendo as primeiras imaxes do tráiler, parece ter un certo aire spielbergiano e lembra máis a serie Stranger Things que aos Cazafantasmas. O filme chegarán no verán. ¿Quién eres? Llámalo destino. Llámalo suerte. Creo que todo sucede por una razón. Venga, bonito. ¿Con asiento para disparar? ¡Es lo más guay que he visto nunca! El Joker y yo hemos roto. ¡Me necesitas! Os filmes inspirados sobre os vilanos e os superhéroes dos cómics non faltarán este ano, e os primeiros en chegar a gran pantalla serán filmes cunha presenza feminina importante. Aves da Presa, dirixido pola directora china Cathy Yan, é unha nova variación sobre a persoaxe de Harley Quinn, interpretado por Margot Robbie, e aparecido por primeira vez en pantalla no filme Escuadrón Suicida. Aves da Presa chegará ás salas en febreiro, mentre o sequel de Wonder Woman, dirixido sempre pola directora Patty Jenkins, finalmente chegará aos cines en xuño. Imagínense si tuvieran todo lo que siempre han deseado. Yo puedo salvar el presente. Tú puedes salvar el futuro. Steve. Diana. Denis Villeneuve, un dos directores máis interesantes do Hollywood actual, está detrás da nova adaptación de Dune, a mítica novela de Frank Herbert, que xa foi levada ao cinema por David Lynch. O encargado da fotografía será Greg Fraser, mentre a banda sonora levará a firma de Hans Zimmer. A estreia do filme está prevista para finais do ano. Rifkin's Festival de Woody Allen tampouco ten unha data certa de estrea. Allen volveu a gravar a España e a traballar co director de fotografía Vittorio Storaro. Nesta nova comedia, Allen conta a historia dunha parella estadounidense que visita o Festival de Cinema de San Sebastián. No elenco de intérpretes están presentes tamén actrices e actores españois como Sergi López e Elena Anaya. Historias lamentables de Javier Fesser chegará probablemente en primavera e promete ser unha colección de historias marcadas polo humor surrealista no estilo da súa primeira longametraxe, O milagre de Petinto.
Atao Feo será a nova produción de Vaca Films, protagonizada por Luis Tosar, que chegará ás pantallas este ano. Mentres, dentro do audiovisual galego, estamos na espera da estrea de varias longametraxes. María Soliña, o novo filme de Ignacio Vilar, protagonizado por Laura Míguez, Santi Prego, Antonio Durán Morris e Fernando González, empezará a súa distribución nos cines con moita probabilidade no mes de maio. A Illa das Mentiras, de Paula Cons, un thriller protagonizado por Nerea Barros e Darío Grandinetti, rodado en Sálvora, tamén terá a súa estrea este ano. Así como Ons, o novo filme de Alfonso Zarauza, que terá case seguramente a súa estrea nun festival internacional ao longo do 2020. Ademais, este ano se prevén estreas dos novos filmes de Lois Patiño, de Samuel Delgado e Elena Girón, de Andrés Goteira, de Roy Fernández e de Xavier Bermúdez. Este último gravou o seu filme Olvido e León no outono pasado en Ourense. Máis estreas están para confirmar, pero xa desde o principio do ano podemos intuir que haberá un 2020 con moito bo cinema. Así que, buone visioni! Dentro de pouco estará aquí conosco o director, actor e dramaturgo ourensán Tito Asorei. Antes, imos ver xuntos unha súa videobiografía. Tito Asorei é, sen dúbida, un dos grandes talentos do panorama artístico actual, non só galego. Actor e dramaturgo, coñece o teatro en Ourense no 1993, da man de Ánxeles Cuña. No ano 2000, intégrase no elenco estable da compañía Sarabela Teatro, coa que traballou os 10 anos seguintes. No 2014, empeza a traballar intensamente no mundo audiovisual, en series de televisión como Serra Moura, O Final do Camino, Servir e Proteger ou Fariña. Nesta última, producida por Bambú para Antena 3, interpreta o abogado Pedro Ventura. Polo seu traballo, Asorei recibiu diversas nominacións aos premios María Casares e noutros importantes certames. Ademais, é un dos fundadores da compañía Il Maquinario, coa que levou ao teatro obras multipremiadas como Resaca, Perplexo ou Home Almofada. Asorei foi director do espectáculo récord en taquilla Somos Criminais, con Carlos Blanco e José Turriñán. E agora, o é da versión teatral de Fariña, baseada no ensaio de Nacho Carretero. Fariña poderá verse pronto tamén en Ourense, este venres, 17 de xaneiro, no Auditorio Municipal da cidade. Hoxe temos a sorte de ter a Tito Asorei connosco, no plató de Cinefilia. Voltamos aquí ao plató de Cinefilia, estamos con Tito Asorei. Que tal, Tito? Benvido a Cinefilia. Moi ben, moi ben. Moitas gracias por convidarme. Gracias a ti por estar connosco. Pois teño moitas cousas que preguntarche, verdade? Eu empezaría coa serie de Fariña, porque aí interpretas persoaxe de Pedro Ventura, inspirado nun persoaxe real de Paolo Viocchi, que foi o letrado de Ubiña e Sito Miñanco. Como foi a construción deste persoaxe? Pois foi, a verdade que o proxecto de Fariña no audiovisual, na serie, foi, vamos, dos mellores procesos que tive eu na miña vida, non, como actor. Foi unha oportunidade de contar unha parte da historia do noso país, non? Con moita xente querida, con moitos compañeiros moi queridos, moi admirados, tamén, non? Como, bueno, todos esos grandes nomes que están aí, non? Carlos Blanco, Morris, tantos outros, non? Entón, o equipo en xeral, que foi casi 100% sí, galego, claro, non? Claro, técnico, Carlos Sedes, sí, na dirección, foi eso, todos os técnicos aquí, non? De Galicia, foi
espectacular poder participar en él, ¿no? Y después la construcción de ese bioque, ¿no? Ventura, más o menos. Pois foi intensa, foi un grande traballo de vocal tamén, polo tema do acento. Eu era un home que era de Cáceres, entón un pouco pois, amoldarme a ese acento cacereño, rodeado de galegos que falaban cun galego tan pechado, ¿no? Pois para mí que era ás veces como un pouco esquizofrénico, ¿no? Pero bueno, foi moi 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 ben. En ese proceso de transformación en Pedro Ventura, Pablo Bioque, axudouche o director, a productora, quizás, o como foi todo o proceso? Bueno, o director axudoume moito, non? Creo que tanto Sedes como Torregrosa, que é outro director da serie, foron, vamos, unha axuda fundamental para a creación de personaxe, porque realmente son directores que tiveron moi en conta a interpretación, non? Entón, a axuda deles era fundamental. Despois tamén a productora puxose en contacto con un actor de Cáceres, entón eu pasaballe os textos, só as miñas frases, e el mandábame audios de como el diría eso, cun ton neutro, ¿no? Pero co acento, ¿no? Co sotaque de Cáceres. Entón, despois xa era unha cuestión de repetir, de tal, despois xa sobre esa base fonética meterlle a interpretación. Pero aí sí que tiven... O proceso máis ou menos foi así. Despois ver vídeos, eu estiven investigando sobre este personaxe, vin que estivera nun programa de La Clave, un programa de debate moi interesante que había por aqueles anos, ¿no? na televisión española, e vin que había que ele estivera ali de contertulio, ¿no? nun programa justamente sobre o tráfico o narcotráfico. O non o narcotráfico, o tráfico, digamos, de tabaco, daquelas, aínda non estaba o narcotráfico, era do ano 82. Entón, chamei a Televisión Española, pasaronme o vídeo, de feito colgaronos xa na rede, unha vez que lle fixen a consulta, e aí xa puiden consultar e ver a este home en acción durante 2 horas ali falando de contrabando. E a verdad que iso axudoume moito para ver o seu porte, a súa chulería, e o seu acento tamén. Foi así un pouco o proceso e depois ler moito sobre ele. Pois parabéns, porque o resultado é excepcional, a verdade. Moitas gracias. E agora, Fariña se está convertindo casi como unha franquixa, porque hubo serie, agora banda diseñada tamén, sí. E hai, sobre todo, agora mesmo, un espectáculo de teatro, no que estás a colaborar de unha forma importante tamén, e que se va a estrear, se va a chegar agora en Orense tamén, este venres e o sábado tamén. Sí. Entón, falan un pouco deste proceso, do traballo, un espectáculo de teatro. Pois aí, nada, foi unha idea de Touriñán, que lle bule a cabeza moitísimo, non el falou con Nacho Carretero e dixo, bueno, que che parece que xa non sei que non hai segunda parte da serie, se seguimos contando esta historia no teatro, non? A Nacho pareceu unha idea estupenda, chamarme a mí para dirixilo. Eu dixenlle evidentemente que sí, non tiven que pensar nada, vamos, sí, por suposto. Embarcámonos nesta aventura de contar Fariña no teatro, facer un espectáculo, un gran espectáculo desta parte da nosa historia escura, pero creo que hai que meterse, afondar nela para poder contala de todas as maneiras posibles, porque creo que ten moita importancia para entender o noso presente como país, ¿no? Entón, nada, o que quisimos facer foi un espectáculo eminentemente teatral que se alonxase moito da serie, da maneira de contar a serie e incluso do enfoque que había na serie, non? A serie está moi enfocada na historia dos narcos, no seu drama personal. Era a Operación Nécora tamén. A Operación Nécora. Nos queríamos un pouco ter unha perspectiva, sobre todo, algo que só se pudese contar no teatro. Entón, facer algo eminentemente teatral, aproveitar todos os recursos da teatralidade do teatro e aproveitar que van vir 1000 persoas ou algo así a ver cada función. Entón, tes aí unha parte esencial da sociedade, non? Entón, contar iso ponendo foco tamén na sociedade, non tanto nas historias persoais, senón nas historias máis globais, non? E, sobre todo, na responsabilidade que ten a sociedade para permitir que un tema como o narcotráfico pois, tibera pasado, non? Entón, a xente, pois, bueno, esta xira está sendo así intensa porque, bueno, a xente, eso xa é...
xa do espectáculo, despois de rir moito, porque ten un punto cómico importante tamén, de chorar, de emocionarse, de reflexionar, ten, pasa por unha... xa é un tópico, decir, ¿no? Pero é unha montaña rusa. Pero hai algo altos, de... altos e baixos. Altos e baixos, algo que non te deja indiferente, estas cousas que se din sempre no, nos dosieres dos espectáculos, xa que son xa, lugares comuns, pero sí que é verdade que é unha viaxe intensa pola realidade do noso país. E, sobre todo, non é un espectáculo sobre o pasado, senón que é un espectáculo sobre o noso presente. Sí, a verdade é que está obtendo tamén moi boas críticas, moi boa acollida por parte do público. Sí. De feito, bueno, seguimos animando os espectadores que nos están viendo para ir a ver o espectáculo este viernes e este sábado en Ourense, no auditorio. Sí, función, sábado dúas funcións, xa está prácticamente todo vendido. Así que igual los que nos vexan, pues igual teñen aí a sorte de coller aí unha das últimas entradas e non as teñen. Hai algún persoaxe en especial que tes cariño, digamos, ou mellor este mesmo que interpretaste en Fariña, sí, ou outros máis? Que... Eu teño o de Fariña, evidentemente, cándome, o de Hugo, en Serra Moura, que foi o primeiro que me abriu un pouco as portas do audiovisual, non? Entón, ese personaxe... pois foi moi guai. O último que fixen, o de Luís, en Servir e Proteger, sobre todo por ser tanto tempo, fixen 200 capítulos, ¿no? Metido na pel dun personaxe que, aparte, me caía ben, era un tipo majo. Non sei, o Monxe, aquel Monxe tan intrigante, maligno, del final del camino, tamén creo que é un personaxe... Hai que matarlo. Non sei, en xeral, creo que eses podían ser así. Os máis intensos. E gustache máis agora, bueno, como tes esa longa traxectoria, como director tamén, como actor, como dramaturgo tamén, que prefires? Sí. Que faceta prefires? Eu vou pasando así na miña vida, van pasando cousas, non? Entón, quer dizer, durante moito tempo fui un actor e director máis que estáis afeccionado, despois pasou unha época que fui un director só, xa profesional, o de actor tiña como algo case do pasado, sabe? Entón centrei-me moito durante uns anos só en dirixir, e agora mesmo, dende o 2014, 2015, creo que me considero máis un actor que dirixo que non un director que actúa, que se me tivera que quedar con algo, creo que me quedaría coa parte interpretativa, pero creo que non podería estar sen dirixir moito tempo, non? Entón, creo que se van balanceando as dúas, dependendo un pouco do momento vital, pero agora mesmo estou nun punto onde, sobre todo, me considero máis un actor que dirixe o que me apetece dirixir moito, é dicir, algo que lle vexa, que me impulsa moito de dentro, non? Como isto de Fariña, non? Por exemplo, que foi un... Claro, o sea, o tema, o equipo que temos no espectáculo, que é unha maravilla. Entón, pois sí, esas cousas sí que... Eu creo que me quedaría. Pues, o tempo a nosa disposición está para acabar casi, pero bueno, quería facerse unha pregunta. Estaste a promover os primeiros pasos no teatro aquí en Ourense, tamén traballaches en Saravela Teatro durante 10 anos. Pues, como ves a situación cultural da cidade agora mesmo? Porque ti, claro, vindo dos anos 90, e viches unha evolución ou unha involución, non sei. Sí, pois hombre, a ver, sendo claro, unha involución absoluta dende que Jacome está no poder, quero dicir, xa non íamos moi ben antes. A cousa non ía demasiado ben, pero bueno, estabas a facer cousas, pero quero dicir, síntome como ourensán cunha enorme pena e un enorme desazón ou unha tristura grande por ver como unha persoa con esas ideas tan extremadamente neoliberais con respecto á cultura, que ve a cidade como unha empresa onde os cidadáns son consumidores, todo baseado no mercantilismo, pois está facendo unha cidade máis oscura, unha cidade máis triste, unha cidade que o Concello non apoie iniciativas como o Festival Internacional de Teatro de Ourense, ou como que se gabe de non estar na inauguración do OUF, non, do Festival de Cine de Ourense, que trate aos cidadáns consumidores de cultura e creadores de cultura como culturetas. Ese tipo de linguaxe que se utiliza, non, moi achegado a posicións de dereita ou de extrema dereita moitas veces, pois
Pues dame pena, creo que... espero que todo esto se pueda reconducir y que no, vamos, en años posteriores todo esto se pueda refacer. Ourense era, cuando empecé aquí, que era un referente cultural, Ourense era una ciudad de tal, y ahora Ourense está conociéndose. Él di muchas veces, ¿no?, que es mejor que se fale mal que no se fale. No estoy de acuerdo con eso. A mí no me gusta que la gente fale de Ourense para reírse de Ourense o para decir qué fricada tedes en Ourense, ¿no? Me gustaría que se falase de Ourense por la cantidad de gente válida que está haciendo cosas aquí. Sí, porque hay muchísima gente que está haciendo cosas en todos los niveles, en todos los ámbitos. Entonces, dame tristeza, pero bueno, todo esto, o sea, hubo de esto, ¿qué les pasan a gente que se queda, que está haciendo cosas que era? Los políticos pasan, son 4 años. Pues muchas gracias, Tito, por estar con nosotros. Cuando quieres, ya sabes que tienes a tu casa aquí en un plato de cinefilia. Muchas gracias. Pues nos íbamos a repasar a cartelera del cinema comercial. Vémonos la semana que ven. Mientras tanto, como siempre, buenas visiones.